Ola, benvidas e benvidos ao novo programa de GZ Música TV. Xa tiñamos ganas de volver a música ao vivo, con sentidiño, pero apostando pola música do país. Dentro sumario. Benvidas a un novo programa de GZ Música. Xa somos xuventude presubilada grazas aos Bacalouras. Coñecemos o Metal Folk 2010 e pechamos coa segunda parte de Original Galego. Comezamos! Aquí na Sala Máster en Mordor, en Vigo. Estamos cos Bacalouras que están presentando o seu novo traballo, Xuventude Presubilada. Aquí están o Gabi, o Navarro, o Víctor, o Pepe e máis Juan, colaborador para algún dos temas. Gabi, contanos, había ganas, non, de sacar isto por fin, de presentarlo a xente, non? Jove, pois por fin podemos presentar o disco. A verdade é que levamos meses dando a turra, sacando videoclips, levamos tempo traballando bastante nel, gravamos na pandemia, o sea, tiñamos unhas ganas enormes de librarnos disto e agora temos unhas ganas enormes de tocar e de reventalo como poidamos. Porque é o primeiro concerto, vou preguntar a Navarro, é a primeira vez, o sea, o primeiro concerto post-pandémico para vos? Sí, eu penso que sí, pero bueno, xa estivemos por aí tocando coa orquesta Neverloura, sí, pero para Bacalouras, sí, eu non sei cando foi a última vez que tocamos, cando foi? En un furancho, no Xambrais, sí. Ah, vale. No 2020, si fai, non sei, ano e 8 meses, unha movida así. Eu de feito creo que o COVID orixinouse ali. E nos expandimos un pouco o COVID en ese concerto. Ese concerto foi o foco principal. Bueno, falando de furanchos, non? Que estades falando que o último concerto foi nun furancho. Hai que decir que viñamos ahora, bueno, estivemos falando antes, botando contas, que a primeira banda que entrevistou GZ Música para GZ Música Televisión foi precisamente os Bacalouras na súa xira furancheira hai 9 anos xa no furancho ali, mala erva en Matamá. Impresionante, facendo apostolado pola rúa, non sei se o lembras, Gabi. Sí. Que lembras daquelo? Fora hostia, eso daquela decidíramos en plan, buah, temos que tocarnos furanchos. Penso que contáramos naquela entrevista, vais que mal justo, viñeredes onda nós, de primeira entrevista fochedes onde os Bacalouras. E decidíramos en plan, buah, anda que non molaba tocar nas festas de parroquia nos furanchos, tocar no San Blas, no San Amaro, e fora no San Amaro, cando nos entrevistarades, e nos o que facíamos era ir aos furanchos, probar o viño e preguntarlle a xente do furancho, oye, molaríache que tocáramos aquí? A xente moitas veces dicía, ostra, pois sí, pois probamos ou tal, e así saiu todo o rollo. Non sabía onde se metían tamén. Buah, foi a hostia. Como é, Pepe, non sabía onde se metían, Realmente, cando chegábamos ali un momento, era como se fora unha especie de estudio da zona, en plan, ti crees que si poderíamos poñer aí un ampli, a batería aquí, ti crees que podíamos facelo? E logo nas nosas cabezas estaba todo xa proxectado como un concerto 100% como un concerto enorme. E logo, claro, chegábamos con todo ali a probar e tal, e unha vez, como había sido? Que non había toma de tierra,
e tiveron que clavar un ferro enorme no chan e pum, pum. E non en plan, bueno, a ver, pero aquí que vai pasar hoxe? Non o sabemos, vamos morrer hoxe ou non? Ese era o meu único pensamento realmente. Bueno, xa mirades que fixeron música e tamén tiveron nocións de física básica polos furanchos, non? Aprendendo as tomas de terra. Bueno, é que a banda como evolucionou, quero dicir, que queda daqueles bacalouras de 9 anos e que hai de novo nestes bacalouras? As caras son, non sei se todas o 100%, non me acordo se estás ti dende o principio, todas os 4, non? Dende o principio sempre estamos mesmos, non? Entón, Pasa que parecemos distintos porque estamos acabadísimos. Claro. No, eu en Navarro que miraba moi formal, ahora non me cuadraba, Navarro foi o que máis evolucionou realmente. Xa é tan alto como a min e ao principio era máis baixiño que Víctor ou que Gabi. Era o máis baixo de todos, máis baixo. Cantos anos tiñades cando empezaste coa banda? 17, 18 anos tiñades? Eu tiña 17, Gabi e Víctor 16, Navarro 14. Claro, que erades uns nenos, e agora sois uns rapaciños. Sí, bueno. Eu 16, e los dous 15, Navarro 14. Cando empezamos, xa eu teño 30, pois fai contas. Cando vou comer un bocadillo de xamón, penso nas talladas fotocopiadas a toda cor. Cando pido un café na terraza de algún bar, quero mondas de pataca para podelo acompañar. Esto sei, para que a cervexa colla espuma e espesor, é mellor botarlle enriba un bochorro de mistor. Como evoluciona o grupo? Nes 15 anos xuntos, que cago, casi sin, no, 15 ou sin casi. Como evoluciona? Eu penso que a parte da gracia a min o que máis me mola desta banda, ademais de que un proxecto moi noso, é que somos os 4, somos os 4 que comezamos dende instituto, claro, que nos levamos aturando dende tanto tempo e seguimos adiante, e sorprendentemente. E iso que temos gustos diferentes, entendemos a vida de forma diferente a veces, pero nos tiramos pa diante igualmente. O que pasa que, claro, respecto a antes, cal é a diferencia? O corpo, por lo menos pola miña parte, o corpo as paja, menos Navarro efectivamente, que foi o único que evolucionou para ben, o resto estamos de capa caída. Sabes, a crise dos 30 está aí, ¿no? Non sei que teño eu que fago para esta xente, os excesos non perdoan. A todo isto estades xuntos dende o instituto do IES de Teis, non? Sodes sempre saídes de aí, non? Do ensino público. Sí, dende o IES de Teis. Eles dous dende ainda máis dende o colexio de San Salvador de Teis. Dende o San Salvador de Teis. Eu tamén coñecínos no sexto curso, porque eu son de Ferrol, viñen vivir para Vigo. Pero si, dende fai moito tempo, moitos anos, demasiados, non quero contar. Bueno, decía antes Gabi, non? Estábamos falando de que el decía que estiveron dando a murga ou a tabarra cos vídeos, eu non opino o mesmo, penso que non foi a tabarra, estiveron moi chulos, e quería preguntarvos por iso, non? Que para empezar polo viral, non? Polo Usamile Portugal que temos todos na cabeza, como xorde iso? Porque eu lembro ver unha foto nas redes sociais en pandemia, que eu penso que erades Gabi e máis ti, Juan, en Portugal, os dous, ou igual me estou enjanando, non sei, non? Pode ser. En plan, que debe ser cando foses falar co Kimbar. No, foi cando fóramos a Monsao, pode ser? Sí, era ao chino de Monsao. Era na ponte. Fóramos ao chino de Monsao. Que cadraba cos partidos da Eurocopa pode ser. Ahora nos fomos a Monsao a un chino a ramblar con todas as bandeiras, camisetas, sombrillas de todo. Xa pensando no vídeo, non? Claro, xa pensando no vídeo, xa estaba presentado. Conta de onde saiu de Kim Barreiros, porque en parte o de Kim Barreiros, a ver, a noso tema xa o tiñamos grabado, o de Samile Portugal, era un tema que xa levábamos tempo tocando, e xa o tiñamos grabado po disco. Pero, así, a última hora, empezamos a decir, buah, anda que non molaba, e se a mellor chega a ser por nós,
quedaba en no anda que non volaba. Pero este fulano foi quen argallou. Contanos, Juan, como foi? No, a ver, yo se estive dando a tabarra, pero moitísimo tempo estaban que sí, bueno, veña, hai que chamalo, que non sei que. Ao final, por mediación de Augusto Canario, que é outro outro grande, que bueno, nos coñecemos polo tema dos carunchos e tal. E nada, me pasou o teléfono encantado e aí eu din a Gabi. Canto tempo estiveste No, te collera da primeira vez, creo. E logo estivera sin collerlle o teléfono. Asustáchelo, Gabi. Xa pensábamos que non iba. Primeiro Gabi estaba chorando bastante. Porque primeiro, en plan, mandamos un mail super serio de a promotora nosa desde Galunk. Un mail super serio, non hubo resposta. Logo Gabi falou con Chanquete, conseguimos o número e Gabi lle mandou un WhatsApp. E Gabi estaba chorando. Pepe, non me responde Kim Barreiros, estou fatal, xa todo foise a merda. Ese mismo día o chama Kim Barreiros. E xa lle di: "Hola Gabi, son o Kim Barreiros." E Gabi ya eu creo que lle deu un síncope nese momento. Esa sensación queremos la coñecer. Como é que te chamen por teléfono Kim Barreiros? Esa sensación foi a hostia. Porque ademais estaba moradísimo. Estaba moradísimo, que estábamos de espiña de casa deste e estaba morado. Xa eran as tantas de noite, de repente me chama e de repente ademais era chamada de WhatsApp e saía a cara del. E eu en plan, buah, estou morado, a ver como xestiono isto ahora. En plan, sí, hola, Gabi, sou Kim, non era máis. Bueno, super amable, super atento, puxose a tocar co acordeón a 2.000 en Portugal despois noutra chamada por medio, e eu dicía, buah, isto é oro. Pa min foi dos momentos máis emocionantes do ano. O sea, foi increíble, foi a hostia. Bueno, despois un viral, non sei cantas reproduccións levas pero milleiros levabas 60.000 ou unha así. Animalada, non? Eso tamén ten que molar moitísimo, non? Facer algo que de repente pete dese xeito, non? Porque para vos foi o primeiro viral así ou había algún antes? Era igual. No, a ver, o sea, está ben, ¿no? Ter as reproduccións, pero quero dicir, a min polo menos supome o mismo que ver un, o sea, o número, sabes, o rollo foi a experiencia de gravalo, de dos colegas, facer aí a movida, que viñese o King, comer un churrasco con él, de risas, tal. Sabes, como todo eso, e logo das visitas, pois eu que sei, é máis anecdótico. Sabes, os outros vídeos tamén fixemos outros 3, e pois cada un ten a súa historia tamén, e en todo o pasas ben. Eu, por exemplo, un momentazo tamén, cando estábamos gravando a Acacia, e baixou o Navarro correndo unha costa enorme aí, e lanzouse contra unha árbore, machacala como se fora unha acacia, era un loureiro. E todos dicindo a Navarro, é un loureiro, e o tipo se para, así. Entón, eu que sei, cada vídeo tuvo as súas historias detrás. De feito, queríamos preguntar por iso, non? Polos outros vídeos, porque é a primeira vez que apostades tan... Non é o primeiro videoclip, porque sabía máis cousas, pero é a primeira vez que facedes eso, pois 4 vídeos, non? Para un traballo e tal. Como se vos deu por aí? Foi tamén por entrar con Galún, que é algo independiente? Nós sempre, cando sacamos as cousas, pois non nos rayábamos nada e sacábamos as cousas así un pouco ao show, en plan, bueno, a ver se lle mola a peña, se non danos igual. Pero bueno, esta vez como estábamos con Galún, e Galún realmente o que fixo foi meternos caña, en plan, mira, facede isto porque isto vai petalo a hostia. Entón nos pusimos a traballar, en plan, realmente cada mes estábamos grabando un videoclip. Gravábamos o videoclip anterior o mes que saía
o que estaba saindo nese momento. Entón, claro, era un pouco bastante contrarreloxo. Claro, con presión era. Claro, era totalmente por presión. E logo nos dimos conta que realmente sí que é unha boa idea, porque chegoulle a moitísima peña. En plan, eu sí que me preocupei bastante polos números no Samilo Portugal. Eu sí que estive bastante rayado. En plan, e logo había peña que nos respondía, o sea, o vídeo ten millóns de comentarios, pero hai un que peña portuguesa explicando o tema, explicando en plan que significa o verbés, que significa Samil, que significa toda a nomenclatura realmente, que é o carné do xabarín que sae. Claro. Explicando todo. Entón, es que foi realmente, eu estaba loquísimo. Eu estaba todo o día en plan, pero a ver, pero ten que haber máis reproducción. sí. A droga das redes sociais, non? Sí, Pero bueno, sí. cando é así en pequenas dosis a veces está ben, non? Sí, Tamén, a ver. tamén te mala. E bueno, xa falando do concerto de hoxe, porque aparte tenes que, imagino que tomar e picarlle algo e subir a tocar. Non dá tempo xa, bueno, pois xa comemos despois. Contádenos que, bueno, que vai ser unha presentación do disco, vai haber algunha sorpresa, como vai ser? Sorpresas, igual sí, non sei, pero bueno, o disco son imos sorpresas. presentalo, o sea, presentación. Claro. Estará o disco xa disponible, os que veñan se poderán mercar o disco, poderán mercar o vinilo. Hai camisetas tamén de A Canto está o Rapante. Tamén temos pegatinas, pósters, fixemos de todo, traballamos moitísimo esta vez, increíble. Hai merchan, xa sabedes, e onde se pode conseguir eso? A xente que non ten a sorte de estaros aquí na Sala Master, onde pode conseguir? Moi en Na breve, web, vosa? moi en breve sabemos poñer unha tenda online e a xente vai poder mercar por internet. Ajá. Vai chegar a casa e todo. Pois aí tedes o vinilo dos Bacalouras, novo disco Xuventude Presubilada. Bueno, máis nada, non sei queres dicir algo máis, senón despedímonos e bueno, a tocar. Nada, moitas grazas a vos, como sempre, por estar aí e por seguirnos dende hai tanto, dende o comezo, ademais, por apostar por nós. Non sei se queredes vos dicir algo. Pasade o ben no concerto, que é o importante. Aí está. Bueno, pois nada, saudiña, chao. Se fora destraballado. Forcarse coa soja no pescozo está moi visto, non é algo novedoso. Abrirse as venas coa coitela de afeitar, deixa manchas complicadas de sacar. Sobredose de antidepresivos e de actores que
Milet é unha das bandas que máis está petando no panorama metaleiro galego. Pati Castro subiu falar con eles ata a Sala Rebullón en Tameiga. Isto foi o que lle contaron a Pati os da Mariña. Ola, moi boas, moitas grazas ás miñas compañeiras e compañeiros de GZ Música. Son Pati Castro e estou a presentar a sección de Mulleres Galegas Cañeras para GZ Música. E hoxe teño o gran placer de estar cunha banda que teño especial predilección e chamanse Milet. Ola, moi boas a todas e todos. Milet ten unha historia moi chula que nos vai contar aquí Marcos de como se coñeceron alá xa polo 2009, pero me parece moi interesante decirvos que o seu nome ven dos fillos de Mil, que era o neto de Breogán, que foron os devanceiros dos irlandeses, podese decir, e que ademais son os milesios. Como foi encontrar a estos milesios e facer esta formación deste grupo? Realmente o grupo comezou como a calquera brincadeira que quedábamos dous colegas para tocar, tanto eu como Diego, con outra xente dali da zona da Mariña, basicamente para tomar unhas cervezas, escoitar metal, falar das cousas dos nosos gustos e tocar. Pero axiña gromou o gusto por crear e tiñamos como esta predilección pola música folk e ao mesmo tempo polo metal extremo e deunos por aí. Basicamente empezamos creando xa casi antes que saber tocar, ¿no? Por eso se remonta quizás tan atrás no tempo, porque bueno, o camiño foi moi longo e houbo que ir formando tanto a banda como formándonos a nós mesmos como músicos, porque realmente sempre fomos autodidactas. E cando tes unha pretensión tan grande como mesturar música folk e música metal, pois non vale con dar 4 guitarrazos e listo. Entonces, ao longo desta década, podes decir que tedes registradas varias maquetas, porque aínda que sí, agora mesmo sacastes un disco no 2019 e volvistelo a reeditar no 2020, e tuvestes o Cancioneiro da Enxebre Escuridade en 2012, Mitolóxica Errante e a Novena Onda, Caeron os Deuses en 2014 e Recolleita dos Demos que han de ser esquecidos en 2016. Bueno, cuidado cos nomiños, editada baixo o selo discográfico Dark Boots, que é o mesmo que tedes agora mesmo, non? En unha edición especial tamén recopila todas as anteriores demos xunto a inédita, que son daqueles vellos osos onde morre a vida. Vale. Onde atopamos as diferencias ou onde atopamos as semellanzas nestes traballos, que é o que fai que o anterior de fai 10 anos xa hacia aquí sexa este son tan específico de Milet, Dana? Bueno, realmente eu creo que todas esas maquetas forman parte como poder ver un book de fotos no que nos expresábamos como sabíamos por aquel entonces. Hai moitas cancións que son as mesmas que se escoitas o que era a maqueta, non? Por decir así inicial, a como quedou hoxe ou temas que cando entrei no grupo que non teñen nada que ver uns con outros, realmente xa tiveron moito traballo de por medio e ademais de que somos moitos músicos e todos teñen que facer algo, o sea, chegou un momento no que nos metimos nun traballo ou como decía Marcos, era unha tarea que viñanos un pouco grande para todo o nivel compositivo que requería facer unha grabación, levar a cabo todo iso que fixemos na casa anteriormente, cando nos vimos nun estudio dímonos conta do traballo que levábamos detrás. Eu creo que escoitando, e ás veces que se me dá por escoitar así os discos anteriores, claro, sempre dis, isto xa non me gusta tanto, porque claro, ves a mellora, pero tamén é moi bonito ver como creceu a banda e como crecemos todos de forma individual como músicos, e, bueno, a sorte que tivemos de ser unha banda que continuou no tempo gracias a que sempre había uns músicos que permanecíamos na banda.
No 2019 publicastes o primeiro disco, como xa dixen antes, 4 pregarias no albor da lúa morta, grabado en Marín, no Zoilo Unreal Studios. Unha grabación con 15 persoas, que se di rápido, contando tamén coa colaboración de músicos de agrupacións tan recoñecidas como Son de Seu, Quen Pallou ou Rodrigo Romaní Trío. Como foi esta grabación con Zoilo e como foi meter a tantísima xente que tiveron que participar? A verdade é que foi unha experiencia moi boa, ou seja, foi intensa porque foron aí un mes máis ou menos de grabación aí intenso de moitísimo traballo, pero a verdade é que estivo genial por unha banda contar cos músicos de eso que viñen destas agrupacións enlleiras de folk, pues eu creo que fixeron un traballo espectacular, ou seja, hai unha profesionalidade tremenda e creo que lle aportaron moitísimo o disco. E logo, por outra banda, polo feito de traballar con Zoilo, pois tamén genial, ou seja, claro, el realmente tivo que facer malabares para equilibrarnos a todos, non? Ou seja, porque claro, un disco que tiña que sonar a metal, tiña que sonar potente, pero tamén tiña que sonar os instrumentos de folk, tiña que sonar todo no seu sitio, e aí a verdade é que coméndonos todos moito a cabeza, Zoilo coméndose a cabeza, nos coméndose a nosa cabeza, entre nós, al final creo que soubemos sacar o mellor posible de todos e vamos, quedamos super contentos con este disco. Bueno, xa cando tiñamos o disco na man, chegou o momento de decidir se queríamos ou editalo nós, buscar unha discográfica. Nestes tempos, buscar unha discográfica é un tema complicado porque, polo xeral, sempre che van pedir unha inversión previa para facer as copias, a promoción e todo o que equivale a todos os gastos. O tema foi que, entre varios que vimos, eran presupostos elevados, outros non te dan a confianza de facelo, entón apareceu Soundage, que non pedían nada, solamente o que son os dereitos, non, de venta e pouco máis. Entón traballamos con eles, e a verdade é que moi ben. Simplemente que fixeron as copias e miraron os discos sin ningún tipo de coste para que nos os vendéramos. Logo, despois, o friquismo que temos en riba, queremos edicións especiais, caixas, vinilos. Entón, hai o dial aquí en España de Darkwood. É máis ideal. Ahora, nos dicemos, temos un contrato con Soundage e agora queremos facer algo a venta con Darkwood. O tema foi que Soundage non puso ninguna pega. Adiante, non puso pega. Pois les moi ben, falamos dos rusos que son xente especial, pero mirar a verdade, non miraron polo diñeiro, miraron pola nosa promoción. O tema foi traballar con Darkwood, ten edicións increíbles, especiais, queren facelo todo moi etilista, moi único, moi de colección. Entón, claro, leva o seu tempo, pero o resultado final é espectacular. Bueno, hai que facer composicións melódicas, hai que facer composicións instrumentales e, ademais, as letras teñen aquí un peso tamén bastante especial neste grupo porque recollen lendas, recollen poesía como moi escura, tamén un pouco críptica, non? Polo que eu sei, ti levas o maior peso compositivo e de letras. Explícanos un pouquiño o que é todo este proceso creativo, porfa. As letras basicamente son un xogo no que añadir a música. Eso polo menos foi hasta agora, en como compuxemos hasta agora. Si é certo que hai outras formas de compoñer que si me atraen, como sería o contrario, non? De escribir e despois a partir de aí facer a música, pero bueno, hai mil maneiras, mil formas, simplemente son xogar con símbolos e xogar con un poquinho coas palabras para tamén deixar un que, unha pregunta, non, na xente que escoita, que dice esta xente? Sobre as melodías, pois basicamente surxen pois ás veces tocando na casa, pois é certo que, o sea, ás veces cando decimos que mesturamos ca música tradicional, non é certo. Realmente hai unha inspiración, ni siquiera na música tradicional, porque a música tradicional tú date conta que morre ca época industrial, é dicir, nós estamos facendo metal que nace ca revolución industrial, é dicir, é como un pouco antagónico, non? Nos vemos que un concerto é algo máis que escoitar a música, que non deixa de ser un espectáculo e que o elemento visual é moi importante, e por iso a posta en Milez está moi elaborada. Está xa na casa, traballase todo a trezo, traballase
que todos hallamos así en conxunto, bueno, parecidos. É un pouco así para contextualizarlo co álbum. O álbum ten a súa temática, as letras ten, como explicaba Marcos antes, teñen o seu simbolismo, a súa historia, todo. Trátase un pouco de unilo. O resumo sería dicir que é algo conceptual, facer que a escenografía evoque tamén a mitoloxía galega, o tradicional, o todo o que sacamos do folk, imos trasladarlo ao escenario. De feito, algo moi importante neste directo que son, por exemplo, os interludios que fai aquí, que facemos no directo, moitos evocan como rituais tradicionais desta cultura. Pois iso que é moi importante que a posta neste este un pouco de acordo este en comunión con esa intención que transmite a música. Sabe, non que cada un estea, non sei, vamos dunha forma e que non pega nada co rollo que queremos darlle. Pois un resumo así, como poñer un contexto o tema do álbum, o tema estético. Para o final, vou a ir pasando o micro. Se me facedes favor, ides primeiro dicíndome algúns de vos como foi isto de truncarse unha xira no medio dunha pandemia, porque a verdade é que 2019 foi un boom para vos, os premios NARF, os premios de audiovisual, a xira se terminan a edición, volvedes a reeditar en 2020 e de pronto 2020 con concertos e aí vos quedades. Como foi iso? E ao mesmo tempo tamén, se me queredes contar que é o que vos esperades conseguir con Millet, pois ala, sodes ben libres. Pois, a ver, a pandemia para todo o que son as artes realmente truncaron todos os plans que tiñamos. Realmente, cando empezou, bueno, o confinamento e demais, foi como un parón que volvía, o sea, facíanos retroceder, porque deixar de ensaiar, deixar de traballar, implica tamén volver a perder ese ritmo que tiñamos. Pero bueno, eu sempre penso en ver hacia adiante e quedarme, claro, con todos esos recordos dos premios, foron moi bonitos e a verdade é que estábamos aí nun momento de empurrón, pero bueno, temos moitas datas pendentes de 2020 que tiñamos pois en Rumanía, en Portugal, que ainda non tocamos e temos moitísimas ganas de ir. Realmente tampouco somos un grupo de facer moitos directos, facemos 4 ou 5 anos, tampouco non foi a morte de ninguén. Entón, hai sitios que nos faría ilusión ir, pero bueno, mira, o mellor o karma é sabio e foi ben así e non fomos e estamos aquí. Eu cando entrei en Millet, por exemplo, foi antes da pandemia, entonces ninguén agardaba tal cosa, obviamente, e eu pensaba que xa o tiña todo feito. Este xa gañaron os premios, xa teño o disco grabado, xa teño o vídeo feito, xa están as datas confirmadas, eu só me teño que subir a onda e surfeala e disfrutar, punto. O chollo está feito, non? Chegou un fulano chamado coronavirus e mandou todo po caralho. Un baixón para todos, así que me gusta máis mirar para diante. É un máis que o tema de ir tocar, sacar novos discos, que máis me gusta dos grupos e as experiencias cos meus compañeiros. Eu sempre gardo ese recordo. Podes dicirme, te acordas aquel concerto que tocamos a canción? Non recordo ese, pero no coche, eso sí que o recordo. Esos detalles son os que máis me gustan por riba de todo. Podes ter un concerto mal, un concerto bo, tocar nunha sala enorme, nun festival enorme, nunha sala máis modesta, pero sempre a experiencia cos compañeiros. Personalmente gustaríame poder seguir dedicándome a cantar porque gústame e que este proxecto siga adiante nos anos. Eu vexo-me maior como unha vella, facendo de vella no escenario e espero que se dea ese caso. Se pudera viaxar, se pudera tocar e sobre todo levar a Galicia polo mundo adiante, non só Galicia, senón a lingua galega en sí. Que non se queda cousa no primeiro disco e poder, sobre todo, evolucionar. É dicir, o primeiro disco está feito, necesitamos dar un cambio, unha evolución, buscar un
unha conexión aínda máis estreita que a nosa cultura. Por a miña parte, un pouco o que dicía Bruno. Eu creo que hai que dar a coñecer Galicia fora das fronteiras que posiblemente sexa incluso máis aceptado, respetado ou, bueno, o que sexa que mesmo dentro do noso país, non? Creo que agora temos moitísimo potencial para poder crear un novo álbum cos aportacións da nosa formación actual. Vamos, creo que pode quedar moi guai. A banda ten un potencial moi importante que se pode explotar e que se pode chegar moi longe con el. Home, xa estivemos pola Península e por Romanía tamén. Por iso que penso que podese coller todo esas ideas, todo ese material que ten e expandirse moito máis, expandir a cultura e dar a coñecela. Decirvos que esta xente terá que cenar despois teñen un concerto, así que os imos a deixar. Bueno, moitísimas grazas e xa sabedes, a escoitar a Milet. Hasta logo, chao. Cuidado, me raro,
Boyanca Costova e Dios que te criu arrasaron con todo con OG. Agora chega Ácido Úrico, a segunda parte. Haberá unha terceira con Pili Papín de protagonista? Non o sabemos. Dentro vídeo. Arriscando o meu pelexo, porque este xénero fai tempo que non vexo. Produto fresco, patrimonio da UNESCO, todo o proceso é nada profisco. Asumo yo risco polo ben da crúa e que alimentala como máxico cru. Como papan, como roen, ataca a musculatura da mandíbula. Doe como papan, como rillan, teñen un peteiro fino que desbrozo, que pilla como catan, como oen. Os mellores humilleres de temazos que molen como cantan, como escriben. So punchlines de cine que te papan como en viven. Fino, criminal, material submarino. Nisto do marisco non arrisco un chisco, 100% puro como manda Cristo. Tan fresco que o levo vivo, sintias nécoras falar comigo. Gamba, meixa, santiaguiño, percebe un par de palés de albariño. Desde toma doutor un chisco de gota, enchou mo pé e xa parece unha pelota. Veña, dalle, vamos o que importa. Vou preparar a bota para a paparota. Auga do mar e salgada e loureiro. Tempo xusto, cocendo popeteiro. Xa de pezo, xa salivo. Agardo que non trae congelado nin cativo.